Ola a todos, moi boa noite, como están? Continuamos con esta rola de entrevistas electorais En este caso, acompáñanos o alcalde do Carballiño, Francisco Fumega E candidato á reelección para liderar o Concedo Carballiño de novo polo Partido Socialista Que tal, Paco, como estás? Ola, moi bo día Ben, bueno... despois de unha semana santa intensa Desde o punto de vista religioso, pois, sí, recuperando a normalidade Bueno, como acabo de comentar, eh pois xa confirmamos oficialmente candidato de novo a alcaldía do Carballiño. Sí. Contanos un pouco como foi tomar esa decisión, se o tiñas clarísimo ou algunha dúbida. Ba, no, non, non grandes dúbidas porque, bueno, a verdade foi unha legislatura complexa uh -huh. na que tivemos, parece que xa par fa anos, pero sí. tivemos unha epidemia que nos paralizou prácticamente dous anos uh -huh. e cantidade de proxectos que sí está en... lle falta un, un retoque para para poder decir, bueno, eu xa cumplín o que tiña en mente e uh -huh. quero xa deixar paso a, a xente nova. Bueno, sabemos que se asumas oito anos liderando o Concello do Carballiño. Fálanos un pouco desta etapa. Estás satisfeito co teu traballo aquí? E un pouco tamén no eido persoal. Sí, vamos a ver. Eh, conseguimos sanear o concello, eh, Pagamos unha débeda de 4 millóns de euros. A parte de facer inversións importantes, como 600 mil euros para adquirir a fábrica do papel, pagar sentencias e eh, eh, cousas que viñan de atrás, que se foron arranxando desde o punto de vista urbanístico. E tamén, bueno, pois fixemos unha xestión importante no que é a renovación de toda a rede viaria municipal, con actuacións importantes tamén en saneamento, e neste momento, bueno, pois xa están para executarse unha serie importante de obras que están a pique xa de eh, ser entregadas. Pode ser, pois, a fábrica do papel, o parque infantil de de Toscaña, a Rúa Ourense eh, e todo o que vai ligar aos plais provinciais. Eh. Sí. O, o asfaltado na parroquia da Piteira, que xa foi e o asfaltado entre a Granxa, Mouriz, e dentro de Mouriz e da Granxa, que era outra zona que quedaba, e sí. acaba, acabamos rematar Longoseiro e eh bueno, le, ruas urbanas como é todo que é o barrio de Flores, unha sí. parte unha actuación importante e bonita eh Margarita Taboada e bueno, unha serie tamén de arranxos no no interior do casco do casco urbano. Uh -huh. Son obras que, bueno, pois pues, ao mellor eh, estarán en marcha nas eleccións outras trataránse despois, uh -huh. pero que teñen o compromiso e as partidas que é o importante neste tipo de cuestión. Uh -huh bueno, tamén conseguiches deixar encauzados outros proxectos importantes, o centro de saúde xa está en tramitación, tamén ese polígono empresarial tan necesario para o Carballiño, non? sí, eso é o futuro do Carballiño. O futuro do Carballiño é un bo centro sanitario que se sí. cheo de, de vida, vai levar 26 especialidades e eso é importante, non é solo o edificio sí. o edificio vai ser un edificio bonito que lle vai a dar un realce a aquela zona uh -huh. sustituindo a bella estación de autobuses que desde o punto de vista urbanístico non, non aporta gran cousa uh -huh. e este edificio, polos adiantos e o que tu, estiven a ver cos técnicos bueno, pois vai, a, vai a ter o seu empaque e o máis importante incluso é a ampliación do polígono industrial sí. falamos dun millón trecentos mil metros cuadrados o cal bueno, pois vai a permitir a instalación de numerosas empresas Eso vai a supor numerosas familias que van vir ao Carballiño, se van a instalar no Carballiño e vai a supor pois o futuro eh sí. demográfico asentalo máis eh nun contexto moi difícil no conjunto sí. da provincia Donde, para que os cidadás sexan conscientes o ano pasado que foi un bo ano, naceron 70 rapaces, pero por desgracia sí. perdimos a 300 veciños. É unha tónica xeral, é unha sí. poboación embellecida E entón, bueno, a única maneira de contrarrestar esa perda eh, digamos, demográfica natural é a base de potenciar elementos que traigan e atraigan xente de fora. Uh -huh. E, bueno, botando un pouco a vista atrás, non sei se si hai algunha decisión que agora, xa, pois, con que, co que aprendemos, co tempo, eh, cambiarías ou... Un... Bueno, hai moitas decisións que cambiarías como na, como na propia vida. Sí, Vamos a ver, eh, cando far falo que a mellor intención do mundo, pero, bueno, sempre digo, non se equivoca o que non fai nada. Sí, moitas decisións cambiaría, moitas decisións, o mellor enfocábamos de outra maneira, pero, bueno, eu creo que o importante é, é querer ao povo, basicamente, querer ao Carballiño e pelear por, sí. por ese Carballiño do futuro. Bueno, estamos a mes e medio das eleccións, non sei como afrontas un pouco esta campaña, os días pasan moi rápido, non? Bueno, a campaña afrontámola co traballo de catro anos, non, sí, non é un traballo da sí. de agora, pois, eh, eh, precisamente na campaña anterior, pois, recordo que se estaba faltando Soane, moitos sitios que se rematou a obra despois, incluso, sí. das eleccións. Entón, bueno, eu creo e primeiro decir que me sinto eh, moi querido polo povo, unha cousa que satisface un, sí. eh, a eh, alá onde vou, pois, máis que, non, non políticamente, sino a nivel personal, eso é importantísimo, e uh -huh. eh, pois pues, afronta a esperanza de que a xente valore o que é o traballo de 4 anos e entenda que hai errores que moitas veces son involuntarios e, e que ao mellor corregirías pero que, eh, dende logo, sempre habrá unha mal tendida o diálogo a, a falar cos veciños e a proximidade e a cercanía para escoitar as súas demandas. Unhas veces é posible eh, cumplirlas e sí, outras pues, é sí. prácticamente imposible. É difícil. E, bueno, non sei en canto a resultados, que baraxades no Partido Socialista, un pouco a mesma situación, cambiará? Bueno, non, somos optimistas, pero tamén somos realistas. Eu eh? hasta a noite do 28, pues, sinceramente, non sí. as enquisas, bueno, sí. marcan tendencias, pero sabes que moitas veces xógase eh, pois, o, nas eleccións pasadas xogámonos o décimo concelleiro pois, por, por un puñado de votos sí. Entón, bueno, non sei, é verdad que, que está ese colchón que temos eh, os, as inquisas que manexamos de, do partido non dá mal resultado pero xa digo, eu hasta a noite do 28 prefiero ser cauto e, e logo, de, o que digo sempre eh, a grandeza da democracia é que son os cidadans os que lixen sí, sí. e os cidadans pois virán mira, siga oito, catro anos que non siga, claro. queremos outro goberno pero bueno, aí esa é unha decisión persoal de cada veciño de cada familia e do conxunto do, da cidadanía do Carballillo Bueno, sabemos que xa fostes anunciando un pouco a lista que te acompañará Sabemos, número 2, Manuel Dacal, tamén repite Silvia Baranda, número 3 eh, Un pouco, algunha sorpresa nah, Non, estamos tiempo pechando a verdad que temos eh, bastante xente sí. para e a verdad que é un momento máis desagradable de, para un alcalde ter sí. que facer a lista, porque facer a lista quer dicir que escolles a unhos e relegas a outros. Entón, bueno, é un tema no que hai que ser moi prudente, no que hai que ir falando ca xente para explicarlle as cousas e no momento en que todas esas decisións e ese ensamblaxe este feito, pois, pues, sí. eh, daremos a coñecer sin ningún tipo de, de problema nin de, nin de tardanza. Bueno, creo que é unha pregunta obligada, inda que pois, manexamos un pouco esas posibilidades de, reno... de novo gañar Eh, se non fose así, eh, haber algún pacto con outro partido da oposición agora mesmo? Pois non sei, sinceramente, non sei nin, xa digo, hasta o 28, sí. nós logo, bueno, pois temos máis afinidade con con certos grupos sí. e estamos gobernando con con en concreto co Bloque pois en Pontevedra e en moitos sitios. Uh -huh. Hai unha afinidade a priori, pois sí. eh, maior que con outro grupo, non non nos non nos vamos a obviar. Si uh -huh. Bueno, non sei se si, pues, pois, queres mandar algunha mensaxe aos teus veciños e, eh, bueno, que ten para aportar Francisco Fumega o Carballiño de novo, outros 4 anos máis? Bueno, basicamente a ilusión polo Carballiño, querer de o Carballiño e eu creo que eh, unha xestión económica que permitiu non ter débedas, que permitiu que calquer empresa este desexando traballar co Concello do Carballiño porque sabe que vai cobrar nun mes, en un sí. mes e medio, en unha realidade, Eso quer dicir que non pode haber algunha factura que por cuestión de forma, de procedimento, uh -huh. se retrase, si sí, que as pode haber, non digo que non, uh -huh. pero xa digo, son cousas moi puntuales e que no momento en que se detecta cada o problema, corríxese uh -huh. e, e pagas inmediatamente. Entón, basicamente, bueno, pois, eu creo no Carballiño, creo que é un pobo que temos moito futuro pola ubicación, pola situación, por todo o que falamos de a posible creación de emprego, eh, os elementos naturais, o propio termalismo. Entón, bueno, seguir apostando nesa línea e xa digo, eh, acabar de tratar de pechar todos eses proxectos que constituyen o, o meu o motivo, o meu leitmotiv para estar en política local e unha vez cumplido eso, pois, bueno, xa a verdade é que xa tamén é hora de retirar os cuarteles de inverno e descansar e dedicarse a outras cousas, a familia, aos amigos e a, e a disfrutar do día a día que isto vais. Exactamente. Moi ben, bueno, pois estaremos pendientes de como avanza esta campaña, tamén dese 28 de maio. Moitas grazas por estar con nosa. Gracias a vos. E os nosos espectadores, moitas grazas por acompañarnos un día máis. Vémonos de novo maña.